Ola e un saúdo a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo e a 1:03 aquí nos Estados Unidos de América, en Jackson, Tennessee. Son Antón García Fernández e, como sempre, douvo a benvida a unha nova emisión en directo do Bar Celeste, unha emisión na que imos falar dun partido que o Celta non foi quen de gañar, que mesmo case que perdeu e é o primeiro empate do Celta de Claudio Giraldez nesta tempada 2024-2025. Benvidos ao Bar Celeste, 8 horas máis en Vigo. Xa sabedes, podedes pasar polo chat e comentar todo o que desexedes sobre ese Celta de Vigo 1, Girona 1. E para falar deste partido e de moitas outras cousas, hoxe imos ter poucos convidados. Polo de agora, hai aí unha persoa que está agardando ao outro lado da liña cibernética, perto non, exactamente no centro de Vigo, o poeta, escritor, celtista de pro, vigués distinguido, gañador de todo tipo de galardóns literarios, meu pai tamén, Antonio García Teijeiro. Antonio, que tal nesta xa tarde noite aí en Vigo de martes? Ola, unha tarde, un día moi chuviñento, a chuvia foi a protagonista do día e seguirá sendo mañá, bueno, sinto moito que non haxa máis xente, é dicir, non quero eu monopolizar evidentemente o bar, entón sería bo que os celtistas opinasen e preguntasen e houbese unha relación, digamos, comunicativa interesante para non facer de todo isto pois un monólogo ou casi un diálogo entre ti e máis eu, Antón. Sí, creo que é unha boa idea por diferentes razóns persoais, pois algúns dos nosos colaboradores habituais, Fernando, cofundador do bar, Joaquín dende Suecia, Mon dende Vigo, pois non tiveron a oportunidade de pasar hoxe polo bar, pero Antonio sí que está aí con el. Terei que falar con un Giraldez e dicirlles que non conten con eles para o domingo ou estarán preparados para o partido de Las Palmas? Eu penso que estarán preparados para o partido de Las Palmas e estarán preparados para comentalo. Simplemente son cousas da vida, non? Como dicía Castelao, que ás veces pois pasan cousas e invitas a diferentes persoas e non poden por diferentes razóns pasarse, pero bueno, eu sempre que podo estou aquí, sei que todos os demais tamén e agardamos que para o vindeiro Bar Celeste pois teñamos unha tertulia un pouco máis numerosa, pero tamén é posible que alguén pase por aquí de súpeto, non? E xa veremos. Por lo de agora está Antonio García Tejero. Antonio, un día difícil pro celtismo despois dun partido que prácticamente todos os celtistas que comentan aquí no Bar Celeste pensaban que o Celta gañaría este partido fronte ao Girona, pero tamén quero dicir isto para comezar. Kris Kristofferson, Antonio, grandísimo cantante. Foisenos o gran Kris Kristofferson e o mundo da música queda orfo dun verdadeiro cantante, actor, poeta, porque algunhas das súas letras son magníficas. Kris Kristofferson, ademais, é un exemplo do que é facer country bo, non? Facer do country un country selecto, un country de enorme calidade, un country que se afasta totalmente das raíces, refírome das raíces negativas do country que pode ter, modernizou o country, tiña unha voz fermosísima, era un magnífico compositor, xente determinados músicos, cantantes, cantaron as súas cancións. Bueno, pois é unha perda tremenda para a música e para todos aqueles que amamos esa música, a música en xeral, a boa música, sexa de quen sexa e veña de onde veña. Por suposto, que onde queira que estea, que sexa moi feliz. Primeiro, comezamos con este apuntamento musical. Eu recomendo vos os dous primeiros discos de Kristofferson, un que se chama Kristofferson simplemente, e outro que se chama The Silver Tongue Devil and I, o Diaño da Lingua
de prata e máis eu. Pero bueno, non estamos aquí para falar de country, nin de música, nin de poesía exactamente, aunque ás veces sí que ocorre aquí no Bar Celeste, estamos para falar do Celta que neste partido fronte ao Girona, di Rubén Lomba, podemos empezar por hablar por la alineación que fue sorprendente. Dice sorprendente, Pois sí. aí está. A alineación, Antonio, o 11, foi un 11 que ti xa me dixeches nada máis ver a alineación, ver o 11, que era un 11 rarísimo, non? Non só rarísimo, a min persoalmente non me gustou. De feito, recordo que estaba Mon unhas fileiras máis abaixo de onde estou eu, porque está tamén ali en Río Baixo, e díxenlle a alineación non me gusta. E efectivamente, a alineación non me gustou. Non entro xa nas rotacións masivas. Ahora entro en que prácticamente estábamos vendo boa parte da Celta Fortuna do ano pasado. Coido que hai que facer rotacións porque só foron 3 partidos en 8 días, non nunha mesma semana, como di a xente, que non foi na mesma semana, pero foron 2 partidos na mesma semana, pero en 8 días 3 partidos, pero non se poden facer esas. Eu pensei, dende antes de comezase o partido, a verdade é que era unha maneira inconsciente de tirar o partido. Eu creo que hai que repensar iso. Di Rubén Lomba que con Durán e Alfon buscou desgastar, pero non se desgastaron absolutamente nada, non? Decir, Penso que buscou facelo, pero despois non funcionou, probablemente. Nada, non, ningún nin outro estiveron á altura e teño moitas dúbidas de que sexan xogadores de primeira división, pero iso xa é outro cantar. A mí non me gustou o equipo, a dianteira foi evidentemente de risa, o mediocampo tampouco funcionou, No. porque Damián e Moriba non se entenderon, entón, se non funciona a dianteira e a defensa non se entende, e o centro de campo non se entende, pois se viu que Celta non tirou unha vez a gol en toda esa primeira parte. E deixémonos de que estábamos xogando, con que estábamos xogando cun equipo de Champions. Este equipo de Champions perdeu 2-0 en Sevilla, empatou outro día co Rayo Vallecano en Girona. É un bo equipo, pero un equipo gañable. Agora, claro, se facemos todo o esforzo contra o Atlético de Madrid, poñemos todo o mellor contra o Atlético de Madrid, depois contra o Girona, que era un partido que realmente bueno, pois era factible gañalo, porque o Girona non é o mesmo do ano pasado, que é un equipo que me gusta moito e que respeto moito, e eu tengo un adestrador que me encanta, ademais, en todos os aspectos. Bueno, pois a verdade é que bueno, para min perdeuse unha boa oportunidade de gañar o partido, non? Evidentemente, hai outra cousa, outra historia, que este equipo lle faltan, sigo dicindo que lle faltan determinados movementos que con tanto cambio, ás veces xa sei que eso se adestra e que nos adestramentos e tal e cual, pero hai determinadas cousas que se necesitan nun campo para realmente ter esas posibilidades de combinación, ese estar na mesma onda os xogadores. Hai demasiados despistes, non sei, o Celta non mereceu gañar, e se me apuras tampouco mereceu empatar, pero empatamos, e o mellor do partido foi que tal como se puxo o empate a un gol, pero claro, volvendo sempre o de sempre, non? Como sempre, eso que dicimos ao final, como sempre o de sempre. Iago Aspas, ao final, Aspas dependencia de que nun determinado momento se dixo que xa non era tanta, eu sigo crendo que sí que é tanta. O que pasa que eu entendo que tiña que dosificalo, está claro, lo teño clarísimo, pero claro, cando el non xoga, falta sentido común, falta claridade de ideas, falta desatascar determinadas partes do campo. Bueno, aí cando faltaban 20 minutos, e menos mal que fixo esa xogada maravillosa, moi ben secundada por Hugo Álvarez e por Williot, e meteu ese gol como só os cracks o fan. Pero eles non fixeron un fútbol efectivamente tan abusivo,
pero víase que tiñan o control do partido en boa parte. Non o control ás Eu, veces Antonio, non. se fose seareiro do Girona estaría descontento porque penso que especialmente na segunda metade o Girona saíu a aguantar ese 1-0, por tanto non saíu ben a situación finalmente porque o Celta conseguiu empatar, pero realmente o Girona sí que perdeu unha boa oportunidade de levarse os 3 puntos se non fose un equipo tan rácano na segunda metade, non? Totalmente de acordo contigo. Pero, bueno, o Girona xogaba co resultado. Hai que pensar tamén que o Girona é un equipo que xogou en París co PSG, que está metido na Liga de Campións, e, bueno, ten aí algo bueno, ten algo aí que para un equipo da súa categoría quizás a mellor é demasiado, pero a mí o Girona sempre me gusta a súa proposta. En xeral, gustame moito. Non brillou, evidentemente, nin nos comeron, non, pero o Celta foi inútil ao longo de todo o partido. Hai unha cousa, Antonio, que quería preguntar, porque claro, falábamos outro Perdoa, día. perdoa, perdoa só un momento, Sí, Gardo, sí. eso que di Alberto González, claro, eu non digo que Xiraldez fixese mal, o que digo que seguimos dependendo demasiado del. Claro que non pode xogar tanto, se ve que non ten esa velocidade que tiña antes. Perdón. Sí, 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 no, estou de acordo co que di Alberto e tamén contigo, pero, o 11, Antonio, pode explicarse, pensas ti realmente, simplemente dende o exceso ou o amontonamento de partidos ou pensas que ten que ver simplemente tamén con que ese é o estilo de adestrador que é Claudio Hombre, Giraldez? si cando levamos 7 partidos, que era nese momento, fose por a cantidad de partidos, estábamos perdidos. E os futbolistas non están preparados para xogar 7 partidos, estamos perdidos. Dicir, no, esa é a filosofía de Giraldez. El dixo claramente que el nunca ia xogar ao 0-0. Dixo, ademais, creo que na rolda de prensa anterior ao Sí, partido do previo Girona. partido, sí, Bueno, penso que sí. pareceme ben, a mí tampouco me gusta que se xogue 0-0, pero o Girona defendeu moito mellor e xoga tamén a fútbol. A mellor tamén había que pensar que hai outras maneiras de xogar, non? Dicir, que a mellor tamén hai algunhas outras maneiras de xogar sin necesidade de expoñerse tanto e arriscar tanto. Non o Ujú. sei. Lo de rotar todos enchufados en decembro, bueno, pues non o sei, porque hai moitas maneiras de enchufar a xente, pero a min esta pareceme exagerada, digo claramente. E estou con Giraldez, porque aquí parece que cando se dice aquí no, digo en xeral, non? Que cando se di algo que non nos guste de Giraldez, parece que a xente sente como que estás atacando. Non, estamos comentando. Pois se non podemos comentar o que fai Giraldez, entón é mellor que non haxa programas, nin nada, porque total o que fai Giraldez está ben. Non, hai que cada un ten a súa opinión. Eu nunca lle vou dicir a Giraldez, lógicamente, como ten que xogar o Celta nin a quen ten que poñer. Iso é discutible, eu non sei de fútbol. Pero a min pareceme que hai cousas que digamos que rascan un pouco, non? Entón, pois hai que dicilas e nada máis. Aquí, Antonio, hai unha pregunta dirixida a ti porque saben que és coudetista. Rubén Ah, Lombadí, e cando Coudet só contaba con 14 xogadores, que pensabas? pois porque a plantilla que tiña Coudet era unha birria. E a última que lle deron cando largaron despois de empezar a terceira tempada, a xente di, porque Coudet tivo unha boa tempada que foi a primeira. Non, e tivo unha segunda boa tempada, a xente esquece. Estou de acordo que Coudet utilizaba 14 xogadores, 15, pero é que non tiña. Tiña unha plantilla moitísimo peor. Moitísimo peor. Pero É dicir, ten unha mellor plantilla, Antonio, o Celta ten unha deste ano, plantilla. porque Ten, había un comentario, penso, de Vicente Javier Zúñiga, que dicía que o Celta non ten banquiño. Ti estás de acordo con que non ten banquiño? Bueno, non ten o banquiño que debía ter, pero ten máis banquiño que antes. Sobre todo porque o Celta está feito en función do adestrador. E Ujú. o adestrador conta con xogadores que nun principio ao mellor outro non contaría. Entón, hai banquiño porque está movendos continuamente. Eso é señal que para él hai banquiño. Ujú. Pero Entonces, para ti bueno, hai banquiño ou para non hai min, banquiño? Porque a mí faltan algunha peza fundamental. Falta un central, falta un porteiro pensando no futuro, un porteiro de verdade,
que cubra os 30 e tantos anos de Guaita, e falta un mediocentro ofensivo que non temos, iso está claro. Este comentario de Rubén tamén ten sentido. Coudet tenía unha plantilla de rendimiento inmediato e Giraldez tiene un plantel de futuro. Claro, pero os xogadores non teñen por qué sair todos xuntos, que é o que pasou un pouco outro día. Eu creo que hai que conseguir un equilibrio entre a xente veterana e a xente nova para que realmente os novos aprendan dos veteranos, e os veteranos dean esa pausa que necesita a xente nova para desenvolverse, non? O sea que as cousas así as vexo eu. Pero Como bueno, ves, Antonio, isto xa que falas dos veteranos, leva 3 partidos notables Marcos Alonso, no seu debut co sí. Celta de Vigo. Dende logo, un destes veteranos é Marcos Alonso. Como ves o futuro da defensa? É dicir, pensas que haberá xogadores que se impoñan e que xoguen moitos máis partidos do que outros xogadores, tendo en conta que hai rotacións e tal e cual, pero dá a sensación de que Marcos Alonso en 3 partidos puxo as cartas en riba da mesa, non? Totalmente, a min pareceme a mellor fichaxe dos últimos 2 anos. Para atrás, decir, hacia atrás. Pareceme un xogador excelente que non necesitou moito para acoplarse a idea do xogo do Celta, que dá seguridade, que xoga moi ben co balón, que é elegante, incluso co balón. É un xogador que me sorprendeu. Non é que eu xa sabía que Marcos Alonso era un bo xogador, o que pasa é que non sabes ou non sabías en que plan viña, decir, En que estado físicamente, físico estaba, claro. estado físico, claro, físicamente, pero estou sorprendido. Para min é dos mellores, sinceramente. Para min, en defensa, en este momento, para min é un xogador inamovible. Inamovible. A defensa con un Marcos Alonso e cun Aidú que estivese en condicións como estaba antes da lesión, sería moito menos problemática. Pero a defensa ten moitos problemas. De todas formas, o día do Atlético de Madrid demostrou que se xoga con cabeza, a lo menos podemos manter unha certa dignidade defensiva. Pero claro, sempre ven o gol que se vos decatades case sempre da mesma maneira. Sí, Un centro preto da área, alguén que remata, alguén que non o colle e gol, non? Bueno, pois iso é porque hai xente nova tamén, outros que para mí non son defensas, porque para min Jailson non é un central, No, está reconvertido, pero non é central. entón falta ese central que podía ter sido Aidú, pero eu, cando tardan tanto e tanto e tanto, Sí. a min dame moito que pensar. Bueno, aplaudo a Marcos Alonso, para min do mellor do Celta nestes partidos E últimos. ademais, Antonio, un xogador como Marcos Alonso pode ser importante tamén para a formación de xogadores como Javi Rodríguez. Exactamente, o co propio Hugo Álvarez, porque claro, Hugo Álvarez, a ver, Claudio non xoga con laterais, xoga con carrileiros. Claro, un carrileiro, Hugo Álvarez é un carrileiro ofensivo, é moi bo. Eu non sei se despois cara ofensivo ter que baixar, defender e desgastarse un pouco aí, e que non é moi bo aí do mesmo, pois despois a nivel ofensivo pode dar todo o que realmente el sabe dar, non? Eu creo que se cansa moitísimo porque o seu non é defensivo. E con Rubén estou de acordo que Javi Rodríguez, Starfel e Marcos Alonso son moi titulares. Estou totalmente de acordo con iso. Vexo que son xogadores que están cumprindo. Starfel con Marcos Alonso vai ser mellor defensor. Estou convencido. Para min, eso queda bastante claro, porque realmente o de Starfel é difícil de comprender como deu un baixón tan grande despois do seu comezo máis que aceptable a tempada pasada. Houve un baixón importante, pero eu penso que no partido do Atlético de Madrid, nunha situación difícil, tendo que cubrir a xigantes como Sherlock, por exemplo, creo que fixo un partido moi notable. Totalmente, eso que quería dicir. Eu creo que Starfel con Marcos Alonso vai defender mellor. Javi Rodríguez está medrando. Aínda ten despistes, pero hai que comprendelo. É un rapaciño que hai pouco xogaba no Gran Peña. Hai que ser
paciente coa xente nova e hai que velos como vayan medrando, pero non poñelos ao pés dos cabalos, que a mí ás veces me dá un pouco de medo. Dame un pouco de medo, a verdade. Aí está Guaita. Aí está Guaita, ademais. Sí, sí. Está tamén Marcos Alonso, está Borja Iglesias. Non sei, se esta xente consegue, como moi ben di Antonio Pérez, manterse a un nivel digno, xa estamos salvados, porque é outro que podemos aspirar este ano, estar salvados, claro, iso xa me dou cun canto nos dentes. Engade también Abraham Román Molinos. Starfelt dijo que estuvo bajo el año pasado porque tenía humedades en su casa que le impedían respirar bien. Bueno, eso sí que se dixo. Eu lino en algún momento, non sei, non son quen para xulgar porque non teño os elementos para xulgar. Eu creo que a defensa o ano pasado, hai 2 anos, hai 3, todos os anos é unha completa calamidade. Considero que non se cuidou moito ese tema, ou non se fixo ben, polo menos, non? Eu creo que agora con Marcos Alonso, con Javi Rodríguez, se pudiésemos recuperar a Edu sería maravilloso. Sí, eu penso que será difícil mesmo recuperando a Edu. Pero a min Starfelt non me disgusta, nivel, Starfelt non me disgusta Starfelt. No, a mí tampouco me disgusta Starfelt. Pero ten que dar máis. Sorpréndeme ese baixón, non? Xa sexa xa pola humidade ou non, é algo sorprendente, non? Pero ten que estar á altura do día do Atlético de Madrid. O que sí é certo que Edu vai ser difícil recuperalo a ese nivel que tiña antes da lesión, porque a lesión é bastante complicada. Claro que sí. Claro Di aquí Rubén Lomba, Antonio, unha cousa que eu pensei xa hai un tempo, non? Pero ás veces con certos sectores da afección do Celta isto non é demasiado popular, pero estamos echando de menos a Tapia. El único que echamos de menos. Para min Tapia é un xogador que fixo un traballo impresionante, que tivo os seus altibaixos tamén, pero que cando estaba a bo nivel era un xogador difícil de superar. Eu sempre fui un tapista nese sentido. Creo que Tapia foi un xogador interesante, que tuvo moitos problemas de diversa índole, pero é un xogador que a mí me encantaba porque daba unha seguridade no medio do campo a nivel defensivo, puña, a veces se pasaba e aí é onde Tapia fallaba, non? Outro día xogou co Leganés e xa lle quitaron un cartón amarelo, non? É así, ele é así, evidentemente. Pero Tapia é un bo xogador. Pero, de todas formas, o problema do Celta, aparte de que hai que defender en condicións, está no medio centro ofensivo, algo que vimos chorando por el dende hai tantísimo tempo e que realmente pois non se produciu esa fichaxe que lle dese un rumbo. Entón ten que facer Iago Aspas de todo, porque se nos decatamos o xogador que máis está distribuindo o xogo, dando últimos pases, desatascando tráfico de xogadores, é el. Pero claro, el non pode facelo e logo rematar, a non ser que pase o do outro día, que desatasque e teña a axuda de Hugo e despois de tal, pero e rematar a xogada, non? Pero vamos, non sei, eu creo sinceramente que necesitamos ese xogador, que a Iago non o podemos queimar subindo e baixando, e que xogue máis de medio campo para adiante, non sei, intentando desatascar e distribuir. Sen Iago, o Celta perde Ángel. E ademais non só iso, sino que sigo dicindo que vai ser moi difícil substituílo. Que Tapias xa non é perdón, que bueno, xa non sei o que iba a decir. Iago Aspas? Que Iago Aspas non é o que era, notase cando a veces colle un balón e vai correndo cara a portería e notase que ao final os defensas poden con el. É normal. Son 37 anos e bastante está a facer. Hai que dosificalo, sí, de acordo, totalmente. Pero sabemos que sen el o equipo perde moitísimo. Di Víctor que el tamén pensa que os centrais que deben ser titulares son Manquillo, Starfelt e Marcos Alonso. Eu creo que foi a defensa que sacou o día do Atlético de Madrid e a mí me parece que hoxe por hoxe é a mellor, sinceramente. Sí, Víctor, dentro do que hai, sen dúbida. Para mí sí. Penso que para min sí.
A verdade é que ese día gustoume o Celta en defensa, menos ao final o despiste de todos Sí, os claro. días. E despois David Paz, Madía Levo, que con quen coincidín no programa do señor Pablo o outro día, di que parecía que podía ser Iker Losada ese medio centro ofensivo, pero desgraciadamente quedou en hipótese. Exactamente, non deron o paso de fichar a Iker Losada, deu darlle vergoña telo mandado antes e ahora pagar por él, unha total era unha miseria, pero sobre todo eu voto, bueno, efectivamente, e entón, claro, fichou no Betis e no Betis vai xogar moi pouco, por non decir nada, saberás, porque o Betis ten outras aspiracións e ten outros xogadores. Eu creo que el podería, polo menos, estar aí para intentalo. Sí, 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 sen dúbida. Tamén di Víctor que Aspas segue a ser o noso mellor xogador con Bueno, diferencia, pero eu penso que, eu dicía outro día tamén, que para min que é máis do que un xogador, non? Xa é unha referencia e claro. xa é un símbolo, unha icona, non, do Celta. Entón, claro, que vai máis aló. Eu sempre penso que, claro, habería que pensar porque estivo a falarse moito de que se ía retirar, se ía xogar un ano máis, non se sabe moi ben, por un pequeno comentario en redes sociais que xa sabes o que pasa, alguén pon un comentario, Iago pon un comentario en redes sociais e xa pois interpretamos o que pode querer dicir, non? Interpretacións persoais, claro. Pero claro, é imposible substituir a Iago Aspas, pero penso que sí que hai que pensar en ir paliando o máximo posible a súa esta dependencia, porque senón sí que o Celta pode ter un problema cando realmente colgue as botas, non? Sí, sí, é que eso é algo que non pensaron nunca, porque xogadores que podían estar aquí sendo os novos Aspas, ainda que xogasen de forma diferente, como Brais e como bueno, que está en Arabia. Ostras, que Sí, sí, Gabri Veiga, hoxe es Gabri que Veiga. tiven hoxe unha tarde de escribir artigos, de escribir cousas e tal, que teño a cabeza un pouco nese No, sentido. Gabri Veiga, que está en Arabia. Gabri Veiga, xogadores que poden ser importantes, porque aparte do futbolístico de Iago, está o que él significa. Hai como unha especie de sensación emocional e psicolóxica no equipo cando xoga Iago e cando non xoga desaparece esa sensación. E iso sábeno todos, porque saben que é esa xogadora que pode mirar, a quen poden mirar, a quen lle poden dar o balón, que pode fallar e que pode facer cousas evidentemente mal feitas, pero é Iago. Entón, hai algo máis que o meramente futbolístico. Eso está claro. Sí, sí. Eso está claro. O Celta non pode fichar, evidentemente, a un xogador como Aspas, é insustituible porque é insustituible, efectivamente, pero sí pode fichar xogadores que sin ser Aspas, porque Aspas é irrepetible, bueno, pues teñan un pouco máis de sentido do que é a visión do ataque do Celta, non? E iso creo que de momento non se conseguiu. Se están traendo xogadores que pouco achegan, non? A min gustame Damián, pero Damián non é ese xogador do que estamos falando. Ilais para min cada vez é máis incógnita. Outro día non foi o peor partido que fixo, o peor tempo, pero de verdade que non é o que precisa o Celta, eso está clarísimo. Entonces, a mí me parece, non? É capaz de, efectivamente, dar pases longos e de cambiar, facer cambios de sentido, De orientación, de sí que digo. orientación, pero realmente non é un xogador que vai a estar aí e que nos dé a tranquilidade. Bueno, Fálase bastante deste Fer López, que vai ser top, exacto. pero claro. Sí, falase moito de Fer López, incluso outro día atopeime precisamente con un seguidor do bar, Figueiras, coñeceume e veo anda a mí, saudoume, estivemos falando un pouco, estaba obsesionado con Fer López. Claro, Acababa de saber que ademais acababa de saber, non, subo pola mañá, que o Celta B, o Celta Fortuna, gañara en Bilbao, o en Lezama, ao Bilbao Athletic, e que o gol fora de Fer López. Bueno, pues Fer López, haberá que velo, é moi novo, a ver que pasa. É dicir, eso saben os que saben, e logo niso eu confío plenamente en Giraldez, porque ele coñece perfectamente a toda esta xeración de futbolistas que saíron para arriba gracias a facer un gran traballo el, tanto
no xuvenís, no seu momento, como no equipo filial. Entón, bueno, a ver, oxalá, pero non lle poñamos metas de que ten que ser top, Rubén, non vai a ser que para el, chegado o momento, pese moito esa lousa, non? Vimos xogadores, Ilais é un exemplo claro do que estou dicindo. Ilais xogou no Barcelona, empezou no Barcelona e a mes causou sensación. Mira o que é Ilais agora, non? Sí, sí, efectivamente. Di tamén Rubén Lomba que é Fer López un estilo Williot, pero máis técnico e con menos chegada. E di tamén Abraham Román, yo vi jugar algunos partidos a Fer López, me parece buenísimo, si algún día lo suben, me haría ilusión. Eu penso que esa idea de ilusión, Antonio, é importante, a idea de que se está a traballar ben a canteira e que aí poderá haber xogadores que se queden Claro, na súa progresión, pero tamén é moi probable que haxa outros que non. a mí faime moita ilusión que suban xogadores do filial. Bueno, de abaixo, ¿no? Que veñan de Sí, abaixo. sí, sí. Encántame que eso pode ser, pero eso tampouco é patente de corso para xogar titular. Quero Sí, decir claro, que iso, unha cousa non ten que ver coa outra, claro. claro, hai que gañalo nos adestramentos, hai que entender perfectamente o sistema de xogo e logo ter esa capacidade de sobrepoñerse a un partido diante de 20 e tantas mil persoas ou de 80.000 se xogas nos grandes campos da Liga Española. Entón, bueno, é evidente que imos por bo camiño, pero hai que saber xestionar. Eu confío moito nese sentido en Claudio Giralde, creo que é moi interesante que sexa un adestador como el, que poida xestionar o futuro de todos estes xogadores, porque non vai tirar pedras contra o seu propio tellado e, ademais, vai ver o que moitos non vemos porque non os coñecemos tanto como coñece el, e entón a min niso sí que me dá moita confianza. Outra cousa son certos planteamentos que a mí me dan medo, simplemente. Vexo que aquí o que di J. Ramón López tamén é importante. Cada sesión de adestramento que non faga Fer López a sombra de Aspas é un desperdício. Sairá ou non, pero imposible non aprender ao lado do capitán. Eso é o que Total, dicía alguén antes, que Iago Aspas fai mellor os xogadores que xogan con el, ou totalmente, carón del, totalmente. que é algo do que xa falábamos hai tempo, Antonio, con Maciño, Ito e ese tipo de cuestións. Efectivamente, son uns exemplos moi válidos do que ter un xogador con moito fuste no medio do campo, por exemplo, neste caso, porque tanto Maciño foi un xogador verdadeiramente excepcional dentro da historia do noso club. O que pasa é que parece que non se valora tanto porque brillan máis outros. Pois Maciño, gracias a Maciño, conseguiu que Ito dese uns resultados magníficos para o Celta e conseguiu que Makelele fose ese xogador que despois foi. Por conseguinte, estamos falando de que é moi importante que haxa algo. E aí está moi ben eso que dicía, non sei se era Víctor, me parece, non? Non sei se era él, o Rubén, que o Abrán, pois non, esa non sei, pero que decía que é moi importante poñer, e tamén digo eu, moi importante poñer ao lado dos grandes, dos veteranos que teñen moito que aportar, poñer a xogadores que teñen futuro. E, efectivamente, Fer López, ao lado de Iago Aspas, é un luxo, sería un luxo para él e moi bo para o Celta, non? Claro, hai aquí un comentario de David Paz que di vai ser, cando se retire Aspas, como cando se retirou Joe Di Maggio, un drama para a hinchada dos Yankees. Bueno, Eso aquí, claro, diso aquí fai unha Steve comparación en máis. clave estadounidense, claro, faime ilusión que o diga, porque sí, é certo, os Yankees tardaron tempo en recuperarse, pero claro, Joe Di Maggio era un dos grandes da historia do béisbol, como Iago Aspas é un dos grandes da historia realmente do fútbol español e sen Do dúbida, fútbol español, sí, sí, do fútbol español e sen porque dúbida do Celta, claro. Iago Aspas foi un xogador moi pouco valorado, é un xogador moi pouco valorado a nivel nacional, non? Ningunearon seleccionadores, ningunearon tamén adestadores, non? Porque no Sevilla non tivo ninguna oportunidade, foi o máximo goleador na Copa e despois no Liverpool tivo mala sorte porque colleu unha época no que estaban os mellores. Pero realmente Iago Aspas neste momento é o 19, me parece, 19 xogador, o 20, o 19, o 19 ou 20 máximo goleador da historia da Liga. Iso non é calquera cousa, xogando,
no Celta. Nun Xogando no Celta Celta, que ademais porque no Sevilla só meteu un par de goles, a segunda división, porque No, non sin é contar. o Celta que xogaba en Europa, non é o Celta que xogaba na Champions, senón que é o Celta loitando por non baixar a segunda división e Iago Aspas converténdose nun Claro, dos claro. E logo temos que para que iso non ocorra. e logo temos que deixar de ir pola vida de chaiñas, porque o Celta é o 10º equipo histórico por puntos. Outro día superou ao Zaragoza. Entón, é un equipo que xogou Europa League, é un equipo que xogou Champions, que quedou eliminado co Arsenal, partido que tiven, recordas, Antón? Sí, porque eu estaba de traductor, efectivamente. De traductor do equipo inglés. Vale, entón, eso é dicir, é que somos o Celta. Bueno, que quere dicir somos o Celta? Hasta aí quero chegar. Dicir, que quere dicir somos o Celta? Vamos a andar de chaiñas por aí ou que? Non podemos. No, Griezmann é un xogador, para min, que non está mal, pero supervalorado. E eu estou de acordo con Abraham que Iago Aspas está a su nivel, pero seguro. Alguén dicía de Griezmann que estaba ao nivel de Zidane, que estaba ao nivel de Platini, que estaba ao nivel de Henry. Eu non estou de acordo. Non é que non me guste Griezmann, pero penso que Zidane é Zidane, Platini é Platini. Para ademais ten outras características diferentes. Zidane era unha maravilla. Como xogadores importantes da historia de Francia. No, pero digo que Zidane era unha maravilla vela xogar. Zidane, bueno, Zidane é que... Zidane daba lesións magistrais cada vez que teña o balón nos pés, a súa elegancia, a súa visión do fútbol, o seu toque de balón. Bueno, Zidane é un xogador extraordinario. Bueno, hai unha cousa que quero facer agora, porque vexo por aquí abaixo tocayo, sí. Eso é o triste. O Zaragoza ten as nosas 2 Copas do Rei, pois iso é o triste, Antonio, iso é o triste. E xa digo que foi a única vez, digo sempre, na que eu chorei cunha derrota do Celta, foi esa primeira derrota contra o Zaragoza, esa primeira derrota en Copa, na final de Copa, foi moi forte para min. Lembro eses sentimentos de tristura e de impotencia cun Celta que realmente pois tiña unha oportunidade impresionante de gañar o primeiro título importante e non foi o caso. Pero xa acaba de saír do traballo e entra aquí no programa Susi Bugallo. Que tal, Susi? Benvida ao Bar Celeste en directo. Hola, guapa. Hola Antón, hola Antonio. Nada, aquí chegando os minutos finais aí do programa. Non puiden chegar antes, así que, pero bueno, encantada de estar aquí con vos. Bueno, estaba escoitando agora como falaba desto de algunhas das derrotas do Celta, como da Copa do Rei. Eu lembro tamén esa derrota, que mal se pasou. As dúas. Son 2 derrotas, pero a primeira en particular, que foi a primeira final que eu tive a oportunidade de ver do Celta, non a primeira que tivo a oportunidade de Antonio de ver do Celta, pero hoxe sí foi a primeira. Foi a primeira que tivo, claro. Outro foi no ano... Outro foi nos anos... 40 tantos. Non tes tantos anos. Son bello, pero non tanto. Está a chamarte bello, Antonio. Pero aparte diso, dicir que con relación á primeira foi a decepción por ata onde chegamos. Sí. Pero era un equipo que estaba loitando por non descender. Para min foi maior decepción a segunda, porque na primeira non éramos favoritos co Zaragoza. Ni moito menos, de feito, pero claro, recordando o cabezazo de Salva e a paradón de Cedrún, eso non se me esquece. Pero esa é a cuestión, e despois a cuestión de que nos penaltis, pois Santiago Cañizares, Antonio, ben podía ter parado non parou un só penalti, un tipo que paraba moi ben, que era un gran porteiro e tal. Bueno, pero na segunda, en cambio, que o Celta iba maior, o Zaragoza estaba mal, o Celta estaba por enriba, con todos os grandes xogadores que tiña Víctor Fernández, e resulta que aí sí que foi unha gran decepción. Unha gran decepción. A máis empezando gañando 1-0, se non me equivoco. Bueno, é igual. Eso xa pasou e xa está. Deixémolo morrer. Susi, voltando ao partido fronte ao Girona, cales pensas ti que foron as chaves deste partido polas que o Celta pois simplemente conseguiu un punto nun partido no que moitísimos celtistas pensaban que o Celta gañaría os 3?
Eu era unha desas celtistas que na porra da semana pasada dixo 3-1, imos gañar 3-1. Hai quen di 3-0, 3-1, 2-1, pois prácticamente todo o mundo eh, pensaba que se gañaba ese partido. Ata eu, que dixen 2-1. sí, mira, ata Antonio dicía que se gañaba e mira o que pasou. As chaves do partido, a chave de que puntuásemos en Balaidos foi Iago Aspas. Perdime o principio da conversa, non sei se foi algo que xa mencionastes ao principio É igual, pero do bar, ti di o que pero pensas, ti di o que pensas. a chave para puntuar foi Iago. Iago foi, como ven sendo na maioría dos partidos, pero neste partido aínda máis, foi providencial. Iago Aspas saíu a arranxar un pouco o problema que estábamos tendo, que no bar anterior, lembro que falábamos do bo papel que fixo o Celta contra o Atlético, e que o problema, dicía fora, o gol, ese problema que non tiñamos noutros partidos, que fora, un pouco non por falta de ocasións, pero por falta de acerto. No partido do domingo, falta de acerto, falta de ocasións, costaba moitísimo crear, chegar Pero con con ese, claridade. pero con ese equipo que sacou era imposible. Bueno, 11 inicial é outra cosa da que falar que Xa falamos, e eu xa non quero volver a falar porque pero creen que estou contra Giraldez, non, pero non me gustou en absoluto, en absoluto. a mí non me gustou o papel que fixeron, porque está claro que fixeron falta algúns cambios Sí, para, pero non tantos. eh A mí eh parecía eh, que estaba vendo a Celta Fortuna, a verdade, ese día. pero dis, cambios de cara ao inicio ou cambios que se No, fixeron no, no, na no inicio, segunda no inicio, No, metade? no inicio no, no na once inicial, alineación sí. na Na alineación de aliñación de cara. inicio. Home, está claro que visto, hai xente que ten que ser titular e ten que ser indiscutible. É certo que xogando 3 partidos en 8 días, hai que facer rotacións, hai que dar descanso á xente. Eu esa parte, por parte de Giraldez, enténdoa. O que pasa que, bueno, vendo, penso que hai xente que entrou na segunda metade que aportou, non solamente foi Iago Aspas, que foi o claro artífice do empate, pero, bueno, xente como Williot, Hugo Álvarez, tamén aportou un poquiño de soltura, un poquiño de movemento. Sí que Pero está mira, claro Susi, que hai xente que eu comentaba para que ti comentes tamén sí. que a dianteira non tiña calidade ninguna, bueno, Borja únicamente, que se faja con todo o mundo, pero claro, un dianteiro do centro non está só para iso. E logo dous xogadores que non tiñan a calidade suficiente Durán e Alfon. para un partido, Alfon e efectivamente, non? Bueno, eso para empezar. Pero por outra parte, o medio campo tampouco era un medio campo que nos dese moita tranquilidade. O de campo fracasou totalmente. Pensa, Susi, que ata o minuto, creo que 60 e algo, o Celta non tirou a gol en todo o partido. E para iso foi, como se di vulgarmente, unha cagadita. O sea que, non sei. Digo por dentro, por dentro. Logo, No, é certo, porque creo que en tiros entre os 3 paus foron 2 en todo o dous, partido. Sí, sí, moi pouco, moi pouco. Non é que O o gol Girona tivese máis, tivo 4, me parece, pero bueno, tivo 4, tivo doble ca nós. Claro que sí. Entón, E es que Borja, ademais, cando sai, ten razón, Víctor, é unha illa. Con dous, era o En domingo. ese partido sí, porque En ese Nese partido partido, foi nese unha partido. illa con dous extremos frouxos, efectivamente, que non achegaban nada. Entón, claro, partíase o peito como fai sempre, contra os defensas, tal, pero é imposible así. Víctor, me gusta a visión de Víctor de fútbol, porque coincide moito coa miña. Unha cousa que a mí me sorprendeu bastante foi o feito de que Anastasios Dubicas non participase neste encontro, non formase parte do 11 inicial. Evidentemente non sabemos cales poden ser as razóns que tiña Giraldez para non utilizalo, pero eu agardaba que Tasos Dubicas estivese neste partido. Non sei se pensades que é posible que Tasos Dubicas estea a pasar por un momento no que o adestrador
non conta tanto con el, non confía tanto nel. Que pasa con Tasos Dubicas, que é realmente un goleador e que o Celta precisa gol en moitos destes partidos. Iso sabe o adestrador, nós non podemos dicir nada. Eu creo que tanto cambio que fixo, o de Dubicas era bastante máis normal, ainda que lle pasaría o mesmo que a Borja, pero polo menos era máis normal deixar a Borja, que ademais estivo lesionado dunha man e tal e cual, era mellor deixalo e tal. Non entendo. E efectivamente, se queríamos facer, por que non puso a Sotelo de cara? Pois Sotelo dá velocidade e dá un ritmo diferente, que Moriba aburre as cabras, é lentísimo. Sí, a mí non me gustou Moriba neste partido en absoluto. Perdonade, eu teño que dicir que, aínda que me parece lentísimo Moriba, é certo, estou totalmente de acordo, probablemente pareceume un dos mellores partidos que fixo, non porque fixera un grande papel, pero comparado con outros partidos que o vin... Quen dixo iso, Antón? Quen dixo iso? Hai un momento. Que non estás atento, non estás atento. O equipo comezou a funcionar cando entrou Sotelo. Sí, de acordo, pero eu dixen antes... Había algún máis de que Sotelo deulle movimento... Mira, eso está claro. Había alguén por aí. Pero eu estou con Susi, que dentro que un xogador que non me gusta e que ten pouco percorrido, creo, no Celta, non se ve cambie moito, sempre foi así, lento, non foi o peor partido que fixo Non foi, non, para nada. Pero claro, en canto saiu Sotelo, as cousas cambiaron. Totalmente. Sotelo leva, para min, os dous últimos partidos de Sotelo brillantes, moi ben. Non é que non me gustase antes, pero creo que estes dous últimos partidos está a un nivel altísimo. Gustoume moito o papel que fixo tanto contra o Atlético como cando saiu contra o Girona. Deixamos unha pregunta, Rubén. Que opinades das pérdidas de tempo, sobre todo do porteiro, que acabaron eles con 0 amarelas? O árbitro engadiu só os 5 minutos dos cambios, para el foi unha vergoña. Eu penso que o que sigo a ver no nivel de arbitraxe en España está moi por aí, unha falta de criterio enorme, este tipo de cousas tanto se van a favor ou en contra do Celta, son cousas imposibles de comprender, ¿no? Como os árbitros pois xestionan os cartóns amarelos, as pérdidas de tempo, cousas dese estilo. Xa non estou a falar do outro día cando o adestrador do Atlético de Madrid entrou no terreo de xogo e non houbo ningún problema, ningún cartón amarelo, pero dá a sensación de que este tipo de cousas que di Rubén, pois sí, son certas, pero teñen que ver cunha falta de criterio enorme dos árbitros na Liga Española. Absolutamente, é que no partido do outro día, claramente o árbitro non foi quen decantou o resultado cara a un lado, cara a outro, pero as decisións en canto a tarxetas absolutamente demencial. Houbo unha soa tarxeta amarela, un só cartón amarelo en todo o partido e foi para o Celta. Un só. Despois de todas as perdas de tempo, eu é que levo moi mal o tema das perdas de tempo nos partidos e que ao final un partido dure 120 minutos e de tempo efectivo de xogo sexa 70. Que é lamentable e iso a única persoa que pode cortar esa dinámica de xogo é o árbitro. E se o árbitro non corta ciertas actitudes no campo, é que chega un momento que é demencial, e que os xogadores fan o que lles dá real gana. É que non se pode avisar 5 veces, como di aí Rubén, a un porteiro e non saca o cartón nalgún momento. Gazzaniga, en fin, non sei como rematou o partido no campo, porque... Pero hai que ser xustos tamén. Eso tamén o fan os equipos, todos os equipos. Sí, por suposto. O Celta si pode non digo que sexa algo en contra do Celta. O problema é o que dicías ti, Antón, hai unha clara disparidade de criterios dos árbitros, porque hai partidos que se van a 8 minutos, ben merecidos, supoño, e o outro día quedou en 5. O 5 foi unha tomadura de pelo auténtica, pero non só polas perdas, sino porque hubo outras paróns. Tiña que, como mínimo, 7 minutos, como mínimo, e tiñan que ter visto algún cartón amarelo. Eso está claro. Pero os árbitros
fan en función dos equipos que son. Está claro que, aínda que o Xirona non é un equipo precisamente eu non me queixo da arbitraxe porque non estuvo mal, pero nese sentido sí, teño que dicir que non hai criterio, pero eso lle pasa a todos. Temos unha arbitraxe de un ínfimo nivel, e non nos está así de claro. Eu que os árbitros sean mellor non falar, porque unhas veces te quitan, outros te dan, pero hai algúns que só lle dan, e pouco lle quitan. E hai algúns que incluso que non lle quitan case nada, pero teñen unha televisión particular e aí poñen todos as semanas os erros que, segundo eles, cometeron contra o seu equipo durante os partidos. É dicir, iso queiras ou non fai pupa nos árbitros. E o Real Madrid, claro, evidentemente, quen vai ser, non? Claro, pero estou de acordo en que máis aló de que haxa momentos nos que se prexudica máis a un equipo a outro, a realidade é que a arbitraxe en España non está ao nivel que se quere vender da Liga, o nivel de moitos dos xogadores que contratan os equipos da Liga, e iso non pode ser, porque nin o VAR, realmente... Antón, nin o VAR. Bueno, o VAR é parte da arbitraxe tamén. O único VAR que funciona é o VAR celeste. Cando funciona. No, porque outro día dixéronme, porque eu non o vin, dixéronme que no partido do Real Madrid, creo que era contra o Alavés, Hendrik deu cos xeonllos nas partes baixas un xogador, sen balón en xogo, etcétera, e o árbitro non lle quitou tarxeta, o cartón, e non avisaron, porque iso era unha expulsión clarísima. Pero logo o mesmo xogador leva a un xogador contrario agarrado durante metros ata que chega ao área e ali deixase caer. Pero non foi Vinicius, Non foi Hendrik, foi Hendrik tamén. Aí sí que cambiou a norma. A norma antes era que a falta era onde comezaba, pero agora a norma é que a falta é onde remata. Esa é a razón pola que o Villarreal gañou o partido 4-3. Eu comento a Susi que non foi Vinicius porque sabía que iba a... non, foi Hendrik. Foi Hendrik. Vinicius larga, pero non só era. Non, foi Hendrik, non Vinicius. Pero a mí resúltame curioso porque notábase, por moito que a falta sexa onde finaliza a xogada, o que non pode ser é que ti leves encaramado a un xogador en riba e non te moleste ata que das uns pasos un poquinho máis adiante, caín. Entón, aí sí. Pero bueno, esa é a norma que cambia, entón os xogadores adáptanse a iso e un xeito diferente. Non quero dicir con isto que, como ti dicías, Susi, antes, que a arbitraxe tivese nada que ver no resultado, pero eu, sendo árbitro, eu tamén, pois, gústame sempre centrarme nos árbitros e observar o que fan. A meirande parte das veces non me gusta o que fan os árbitros, excepto o Atleti contra o Madrid. Ese partido o árbitro fixo un moi bo partido, Busquets Ferrer, e ademais xa falaremos diso en algún intre, parando o partido cando había que paralo polas cuestións que ocorreron. Pero voltemos ao Celta. Antonio, Guaita neste partido sí que tivo presenza, dá a sensación de que está comezando a entrar en ritmo, ou non, porque falaban moito do ombreiro, que se ten problemas con ombreiro, que está destrozado, non sei que, pero realmente nos últimos partidos está a entrar en ritmo xa. Non puido facer pretempada e iso notase moitísimo. Guaita non é un extraordinario porteiro, pero é un bo porteiro. Fixo o que tiña que facer outro día. E sobre todo ten unha cousa, eu vin moitas veces organizando a defensa, chamando a atención de determinados defensores para que fosen conscientes de ocos que había que tapar. Eso, claro, ese é o que diferencia fundamentalmente de Iván Villar. E, sobre todo, que é capaz de sair, despexar balóns en algún momento perigosos e de atrapar outros. Algúns se escaparán e farán, porque non estamos falando dun primeira liña, pero é evidente que Guaita, para min, outro día, estivo moito mellor que o partido anterior, e eu creo que eso lle falta colle ritmo. Como é ascendente. A mí pareceme sinónimo de solvencia. A mí eu sempre fui un defensora de Iván Villar, a min pareceme un bo porteiro,
A mí non me gusta. Sei que Antonio non está nada de acordo, pero é Non me certo gusta. que en cuanto a experiencia e a solvencia, é que a palabra paréceme solvencia, un portero moi Sí, solvente. é bastante sobrio, que penso que ás veces é o mellor que se pode dicir dun Sí, porteiro, non? ás veces é certo, sí. Sí que é verdade que, nos últimos partidos, aínda que, parecíame que non estaba ao nivel da tempada pasada, sí que creo que a liña é moi ascendente, aí Ujú. estou de acordo con Antonio, penso que, a actuación que tivo o domingo foi importante en algúns momentos, non soamente, por organizar a defensa, tivo un par de mans Sí, sí. que Cando está estaba claro o que Celta o a perder, resultado que sería claro, outro. con Exactamente, sí, sí. 0-1. E colleu balóns por arriba e cando non puido Sí, colleus despexounos saír de a puños, sí. cara onde non había ninguén para que o perigo non seguise. Bueno, sabemos o que temos, non son as primeiras figuras, pero é un xogador que eu estou convencido que a defensa se sente moito máis segura con el que con Iván Villar. A Sí, min déixame un poquiño intranquila que creo que está mellorando moito, non sei se foi a miña sensación nos seus primeiros partidos esta tempada, era que cos pés a min aportaban un pouquiño de inseguridade, que con Iván Villar eu non tiña. Tema xogo Pois, de control do balón cos pés. Non sei se o mellor é unha percepción miña, non o sei, pero é salvo percepción túa que iso. Villar se xamou cos pés. Eso sí Non, que eu non digo que sexa bo, digo que Guaita dábame un poquiño de inseguridade nalgúns momentos, en movendo o balón cos pés. Era é unha opinión particular, non sei se é acertada ou non, pero a min non me pasou nos 2 últimos partidos, por é a exemplo, pero túa, nos é a túa. anteriores sí. Bueno, pode ser, xa digo que pode ser Non, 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 sea digo un que é tema a mío. túa e moi válida como a miña ou como Ujú. calquera outra. ujú. Pois, Pero ben. claro, a min, dende logo, sempre o dixen, dame máis seguridade Guaita en xeral, pode ter os seus erros, evidentemente todos os porteiros van ter eses erros, pero en xeral é un porteiro que me dá máis seguridade, evidentemente os vellos custalle máis coller a forma, é Estaba un lendo xogador, o como di comentario de aí Antonio. Antonio Pérez, é un xogador que xa ten a súa idade, bueno, pois iso é importante. Pero dunha cousa da que Eu non me quería quero decir, esquecer. Antón, unha cousa. Iván Villar debaixo dos paus, para ben. Sí, sí, de feito para Pero moi ben un debaixo dos paus, porteiro, pero o un problema son as porteiro, saídas. un porteiro hoxe en día é moito máis que parar debaixo dos paus. Porque algunhas paradas que fai Iván Villar fanas todos os porteiros, eh? O problema é ver un pouco o seu desempeño global, non? Ujú. Porque unha parada fan os porteiros de segunda división extraordinario. Eu vexo algunhas aquí na tablet veo algún resumo e vexo paradas boas. Pero o problema non é iso, un porteiro é algo máis que facer unha parada. E Sí, bueno, sí. é a situación que eu Por creo. suposto. Di aquí Abraham que Guaita ten ademais o mérito en caso de que sexa certo de ter votado a Benítez, pero unha cousa da que non quero Absolutamente de acordo con Abraham, sí. ademais da posible broma que pode ser ou non, porque non sabemos o que pasou aí, pero non quero esquecer isto, que di Rubén Lomba, tiña aquí anotado, Hugo Sotelo renovado ata 2028, Pero están a é noticia ou é un desexo del? no, É no, noticia, é Ah, noticia que noticia. saiu Bueno, hoxe, pois alégrome moito, alégrome puiden moito. lelo, Antonio, Susi, están a facerse mellor as cousas neste sentido, porque penso que é importante, pois, de algún xeito, atar a algúns xogadores que poden ter recorrido, que poden ter percorrido no Celta, non? Como vedes isto da renovación até 2028 de Hugo Sotelo? Susi. Eu empezo. Sí. A mi pareceme importantísimo, pareceme esencial. Viñamos queixándonos todos estes anos do maltrato cara á canteira por fin parece que se está dando non só a importancia, pero o empuxe e os medios para que os rapaces da canteira cheguen ao primeiro equipo e cando tes rapaces como Hugo Sotelo, como Hugo Álvarez, como Damián, que foron artífices tamén de que as cousas estén indo como están indo agora, é importantísimo atalos darlles o seu oco no primeiro equipo e, sobre todo, atalos e renovalos e facerlles saber que se conta con eles sobre todo, ser un pouco intelixentes, porque nunca se sabe que pasará no futuro se ven outro equipo e os quere, bueno, que negocie e que pague. Pero nese sentido, eu penso que sí, que se están a facer mellor as cousas, creo que falta por no caso do outro Hugo, de Hugo Álvarez, creo que non
non está todavía a Creo que renovación. aínda non. Creo que Aínda aínda non. Están falaba aínda en todo. conversas con E iso. Sí. parecía que iba a ser primeiro a de Hugo Álvarez que a de Hugo Sotelo, pero ao Eu parecer... tamén pensaba que sí. Pero eu Antonio, nada que decir. como ves ti? Creo que o que dixo Susi está perfecto, non teño nada que engadir ao que dixo. O sea, sobre todo, para min é importante que se estean a facer estas cousas. Moito mellor é ter estes xogadores baixo contrato que ir poñendo certos xogadores no mercado como se viña facendo nas No, tres eso non quere tempadas dicir que non se pasadas. poña no mercado, Non, se poden poñer, pero quero dicir que dende Bueno, logo eu sí de poñer no que mercado sí que non me fío, no, Aí claro, sí que pero o que quero decir é que sí que aí hai cando un tes a un interés por xogador, vender. pero cando tes a un xogador da casa que está a Hai funcionar, que valoralo, hombre, hai que valoralo, hai que darlles pois Pagamos esa 8 kilos confianza, ¿no? 8 kilos por Unai Núñez, 7 por Carles Pérez. Que non pode ser, non pode ser. O Bamba cobra unha barbaridade, pero por favor, os xogadores nosos que pasa, os que saen de aquí? Pois os que valen, Claudio confía neles, veña, hai que valoralos. E logo xa é cuestión de que se poñan de acordo, pero valoralos, non tirar polo baixo porque son de casa. Exacto. Efectivamente, aquí di Rubén Lomba que a renovación de Hugo Álvarez confirmou na Garcés na última rolda de prensa do Celta, na que estiveron el, Marián e o director de Finanzas, confirmou na sen querer 3 tempadas máis está firmado. Iso que di Rubén Lomba que semella, pero non se fixo público aínda, non? Eso que digo eu, creo que non se fixo público, non? No, aínda non se fixo público, pero por eso. quen mirou esa... Pois non sei por que tardan en dicilo, porque realmente é un ben para todos, non? Todos quedamos máis tranquilos con Hugo renovado, ahora con Hugo Sotelo, porque Hugo Sotelo é un xogador dai moito ritmo ao medio do campo, é moi técnico. Mesmo me atrevería a dicir que é bastante elegante. Quizá lle falta un pouquiño de sacrificio, pero é un xogador moi elegante. A min gustame moito como move o balón e o criterio que ten agora a hora de distribuílo, non? É capaz de sobrepasar unha liña, non se limita a pasar o balón ao lado e tal, non? Como fai Damián, pero Damián fai non porque ten que facelo, porque é a súa misión, non? Entón, eu creo que Hugo Sotelo e Damián co tempo podían ser un centrocampo moi interesante para o Celta. Sí, estou de acordo. Ademais, sempre dicimos que é esencial ter un bo centro do campo. No partido de fronte a Girona quedou claro que o centro do campo tivo moitos problemas e, por tanto, o equipo tamén tivo moitos problemas. Se vos parece, imos coas puntuacións, non? Porque levamos xa 1 hora e 2 minutos de emisión en directo, son as 2:05 da Pero tarde aquí. Susi hoy ten que cobrar menos, que leva menos tempo. Sí, Vale. efectivamente. O cheque de Antón vai ser un pouco máis... Bueno. Comprendes, non? Sí, totalmente. Sí, por Xoguei suposto. menos tempo e non podo cobrar o mesmo que xoga os Non pode 90 sair... minutos. Non pode sair do meu salario, porque o salario de profesor universitario nos Estados Unidos, sobre todo de linguas, está ben baixo. Eu non teño dinheiro prácticamente para nada. Pero bueno, son as 9:05 xa en Vigo e, bueno, pois xa sabedes, tanto volos dous como quen estea no outro lado da liña escoitando o programa, xa sexa participando no chat, como senón, pois na parte de abaixo da emisión, dos comentarios, deixade as vosas valoracións, 5 puntos para o mellor xogador, 3 para o segundo mellor e 1 punto para o terceiro mellor. Antonio? Pois eu estaba durante o partido dicindo os 5 puntos hoxe vai nos levar Marcos Alonso. Pensaba eu, que ben está xogando, como está facendo mellor a defensa, a pesar de que sempre hai fallo de turno, pero bueno, pero claro, logo saiu Iago. E, amigo, Iago pegou cambiazo total. Sen Iago non se gaña ese partido. O sea que para min os 5 puntos son para Iago, os 3 son para Marcos Alonso e 1 para Hugo Álvarez. Moi ben, a dicir, Antonio xa deu as súas puntuacións, pois podeis deixalo pola parte de abaixo nos comentarios, non no chat. Quería dicir simplemente como van as cousas. Despois de 7 xornadas, primeiro Iago Aspas con 15 puntos, segundo Óscar Mingueza con 11, terceiro Borja Iglesias, que levou 3 puntos no partido anterior, 10 puntos,
Cuartos, Vilio Svedberg, Hugo Álvarez e Carl Starfelt con 5 puntos. Foi Starfelt quen levou os 5 puntos dese partido. Marcos Alonso quinto con 4 puntos, levou un punto no partido anterior. E despois Fran Beltrán e Alfon con 3, Iván Villar con 2 e Damián e Hugo Sotelo cun só punto. Todos que estades a deixar os puntos no chat, iso está moi ben, pero tamén deixade na parte de abaixo dos comentarios para que eu poda pois, facilmente computar todos os puntos. Susi, que pensas? Porque Antonio dixo Iago, Marcos Alonso e Hugo Álvarez. Sí, Moi ben. Pois eu non vou moi desencamiñada, coincido bastante con Antonio, tamén no caso de Marcos Alonso, porque encántame como xogador nestes 2 últimos partidos, pareceume fantástico o traballo que fixo, pero non o incluí na lista, estiven a piques, pero non. Os 5 van para Iago, porque saiu Iago, os minutos que xogou, providencial. Os 5 para Iago Aspas, 3 puntos para Hugo Sotelo e 1 punto para Hugo Álvarez. Pobre Marcos. Os meus puntos quedan pobre na canteira, Marcos quedan na Alonso, casa. que foi o que estivo sostendo aí o equipo durante todo o partido. Todo o partido, ademais, porque os outros saíron de refresco. Os outros saíron de refresco. Os tres que puntuaches, que está moi ben, os tres que puntuaches, todos saíron de refresco. E Marcos Alonso estivo todo o partido aguantando a desfachatez da defensa do Celta, cun Carlos Domínguez que cada día me gusta menos, por favor. Pois eu vou dar sinto moito, Eu vou dar as puntuacións ao estilo de Fernando. Primeiro, terceiro, segundo, despois primeiro. Xa que Fernando non está hoxe, pois eu fago como Fernando hoxe. Pois o punto vai para Guaita, porque penso que está a entrar en ritmo, fixo un par de paradas importantes, deu bastante seguridade á defensa. Di Manuel Seijo, Guaita hizo un partidazo para mí, el MVP, con paradas que dan puntos. Os 3 puntos van para Marcos Alonso, porque sí, sen dúbida, fixo realmente un partidón en defensa. Xa vedes que os 2 que levan puntos polo de agora son xogadores da defensa, o porteiro e Marcos Alonso. E despois, pois os 5 puntos para Iago Aspas, evidentemente, porque, bueno, marcou o gol e porque realmente segue a ser un referente, dá igual o tempo que pase e, sobre todo, dá igual os minutos que xogue, sempre é un xogador que en xeral aporta. Home, non sempre, porque tamén hai días nos que dou clases que non son ninguna maravilla, xa o sei, pero, bueno, ás veces pode pasar iso tamén, non? Pero, en xeral, Iago Aspas é un xogador que está aí e que sempre aporta moitísimo. Di Víctor LV que Marcos Alonso ten un pozo de gran xogador, que é unha maravilla para este Celta. Completamente de acordo. Completamente de acordo. Tamén, di Antonio Pérez que Marcos Alonso podería ser ata medio centro. Ten moito fútbol. Ten moito fútbol. Sube balón que é unha maravilla. Perdón. No, digo que a ver se o respetan as lesións, quería decir. Claro. Porque tivo problemas de costas esta última tempada e oxalá o respete a lesión vai ser un puntal para o noso equipo. Sí, eu penso que sí, teño moita esperanza con Marcos Alonso que sexa unha peza importante para reforzar a defensa, que ben que nos fai falta iso. O vindeiro partido penso que é o domingo, non? É este domingo? É o domingo ás 6:30. Domingo retransmitido por Gol Televisión e tamén o vou ver. Moi ben, perfecto. Falemos brevemente do partido, se como xa estamos na parte final deste bar en directo, se tedes algunha pregunta específica para Antonio ou para Susi, deixade aí ou para ti, Antón. Ou para min tamén, por suposto, sí, eu tamén podo responder, pero bueno, se tedes algunha pregunta específica que realmente queredes que respostemos a esa pregunta, pois deixade no chat e podo meto para rematar o programa. Pero pode ser Las Palmas, Susi, Antonio, un partido trampa? Susi, non vou ser eu sempre que empece. Non debería. Se non me equivoco, as Palmas están de colistas agora mesmo, están de últimos. Sí, bueno. Que non quere dicir nada, nunca se sabe, é un partido fora da casa, estaría ben que fose o primeiro partido que por fin conseguimos, no que se consegue puntuar, e se pode ser gañar fora da casa.
priori non debería dar demasiados problemas, eu espero que sí, que se gañe con facilidade, pero non vai ser un partido fácil, sendo fora da casa. Pode ser trampa? Pode ser, porque vayamos un poquiño confiados ou porque, non sei, porque pese un pouco levar un par de partidos sen gañar con dificultade para chegar á portería, pero bueno, eu confío en Claudio, a saber con que nos sorprende na aliñación do domingo que ven, pero bueno, eu confío en que debería ser un partido que o Celta debería ser capaz de dominar de algunha maneira, vendo un pouco o que ven facendo as Palmas nos últimos partidos. Non sei que opina Antonio ou ti, Sí, Antón. antes de que opine Antonio, quero a- dicir que Las Palmas en 8 partidos non gañou ningún, empatou 3, recibiu 16 goles e só marcou 9. Esa é a Agarimosamente discrepo con Susi. Susi é moi optimista e eu non o son. Para min, este partido é un partido trampa, como decía Antón. A Las Palmas non é tan mal equipo como parece aí. Non ten unha boa defensa, pero nos temos a peor. O sea que a min claramente lo tengo yo que decir. Sinceramente creo que vai ser un partido moi difícil. Las Palmas está perdendo a final dos partidos, está plantando cara a todos os equipos, incluído o Madrid. Outro día perdeu 3-1, se non me equivoco, pero tamén foi un pouco final. Vai ser un partido moi difícil. O Las Palmas non creo que sexa un equipo moi inferior ao Celta, nin de broma. Ten xogadores interesantes, xogan en casa, non gañaron ningún partido, pero claro, aí está, ademais, a medicina mellor para cando un equipo non gañou ningún partido, medicina Celta. É un déjà vu, Antonio, un déjà vu, porque vimos isto moitísimas. Un xogador leva 2 anos sin meter un partido, medicina Celta. Un equipo leva varias xornadas perdendo e tal e cual, e xa hai problemas, medicina Celta. E somos especialistas en resucitar mortos, non? Mortos ou enfermos, porque Las Palmas Morta non está ainda. E por outra banda teño que dicir que nos fora de casa, sinceramente, fora do partido famoso do Villarreal, que foi unha loucura dun lado para outro, a min o Celta en Pamplona e o Celta en Bilbao non me gustou absolutamente nada. Fora de casa xogamos moi mal. Para min, menos o partido de Villarreal. Xa sei que se non me van tirar todos aquí ao pescozo, non. Decir, o Celta xoga moi mal fora de casa, a ver si desta se me sorprenden, non? Porque, sinceramente, estou moi decepcionado co equipo fora de casa. Entón, non vai ser, Susi, creo, como a ti dis, oxalá. Creo que vai ser un partido moi duro para nós. Creo que non imos gañar. Por outra banda, eu sendo unha persoa moi optimista neste caso, vou poñer un empate a un, Antón. Vou che roubar o resultado a ti. Antonio xa entra en porra time, xa digo. Sí, non, porque ten que ver, non? Pero non os teño todas comigo. Se o Celta perde non me extrañaría nada, e se o Celta gana sí que me extrañaría, porque de momento fora de casa levamos moitos goles en contra e non sacamos nada. Fixadevos vos, Antón, diseches partido trampa. Se o Celta fracasa en Las Palmas, logo ven o Real Madrid. Sí, despois é o Real Madrid, que por certo, entón, todo parece moi ben, Antonio, que está a pasar de que as entradas para ese partido estean moi caras. Está moi ben que o Celta faga iso, porque hai que só va a balaídos para ver o Real Madrid ou o Barça. Si son os que veñen de Salvaterra do Miño a aplaudir ao Madrid, que o paguen. Sí. A verdade, porque a mí me sigue dando moitísima pena ver como se aplauden os goles. Cada vez menos, cada vez menos, pero como se aplauden os goles dos grandes embalaídos, unha cousa que levo moi mal, a verdade. Dice el Toya que hoxe que desta vez imos ser a vacuna. Oxalá. Ou vacina. Pero bueno, o que tamén dixestes vos, e o que di tamén Víctor, o Celta non pode ser favorito neste partido porque fora da casa de momento damos pena. A mí, sí, salvo o partido famoso ese que non foi partido nin nada do Villarreal, que foi unha loucura dun lado para outro. Os partidos que empezaron a xogar de maneira máis racional e tal e cual, o Celta fracasou.
Entón, porque a defensa falla, e como falla a defensa, fora de casa falla a defensa, as cousas se ponen moi complicadas. En casa se disimula un pouco máis, pero non moito. Tino Vaz, por certo, di por aí, que pasa, non podes gañar o Madrid? Home, a ver, eu penso que sí, que se lle pode gañar o Madrid, pero a estadística está aí. Como palmemos, como a Las Palmas non lle gañamos ao Madrid, ni de broma, vamos. E que en condicións normais, tamén te digo, que se o Celta gañase en Las Palmas, veríamos ao Madrid aquí. Sí, claro. Claro, que todo... Sí que a Liga é no, un porque di Tino, los partidos son todos diferentes e punto. Sí, claro que son todos diferentes, claro. E se alguén é capaz de perder contra as Palmas e gañarlle o Madrid, o Celta, podería pasar, porque xogando en Balaidos contra o Madrid, xogando fora contra as Palmas... Sí, pero xa sabes, o Madrid é un equipo moi especial, que non xoga moito, pero ten xogadores que te fan un roto en calquera momento e ainda por riba non van ser prexudicados polos árbitros nin de coña, que se non está Real Madrid Televisión para poñelos verdes. Bueno, eu quero dicir que hai dúas cousas que me preocupan desa saída, máis aló do que decimos de que o Celta resulta mortos, etc. Pois é que o Celta non está a xogar moi ben fora da casa, como dixestes, e despois tamén que eu vin algún partido de Las Palmas, penso que fronte ao Betis, e non foi un mal partido de Las Palmas en absoluto, non? Entón, cuidado, porque é un equipo que está aí abaixo, e sí, os números cantan, pero, como dixestes antes, perde moito partido na parte final dos encontros, perderon moitos puntos neses casos, e penso que o Celta ten que aproveitar esta situación. Hai que aproveitar, como habería que ter aproveitado fronte ao Girona, e non ocorreu, porque ese Girona non era, como dicíades, o Girona do ano pasado. Entón, eu penso que o Celta vai gañar, pero non as teño todas comigo. Iso sí teño que... Hai dous lousas, Antón, neste partido. O Las Palmas ten unha lousa que aínda non gañaron ningún partido. Sí. E o Celta ten outra lousa, que fora de casa baixa moitos enteiros. Entón, que mellor xestione psicolóxicamente e tácticamente e incluso técnicamente desde o punto de vista de concentración e intensidade pode levar o partido. Pero como haxa erros, pagámoslo caro. Antonio, dixeches 1-1, quen marca o gol? Quen marca o gol contra esta vez? As Palmas. Pois, se xoga, claro que non sei, con as alineacións de Claudio non sei quen vai xogar de dianteiro. Entón... Tens que imaginar, fútbol ficción. Pois teño que imaginar, William Swedberg. Swedberg, moi ben. Susi, por dicir algo, mellor nin xoga, pero bueno. Sí, claro, non se sabe, pero... É unha lotería total. Susi, porra time para ti? Pois eu, moi optimista, vou dicir que gañase 0-2, portería cero por primeira vez, primeiro partido gañado fora da casa. Eu que vivo no optimismo perpetuo desde que chegou o Giraldez, que todo o que lembro da tempada pasada era tan horrible con ese Celta de Benítez que a min non sei, renovaronme a ilusión. Así que eu penso que sí, eu penso que as Palmas non considero que sexan tan mal equipo para ir aí abaixo, pero como dixeras ti, os números cantan, eu penso que sí, que o Celta vai ser superior, que o Celta vai conseguir manter a portería imbatida. Bueno, espero no próximo VAR non estar aquí lamentándome pero sí, 0-2, goles de Swedberg tamén, de Billiot e de Borja. Moi ben, Billiot e Borja. Eu vou dicir, tamén vou ser optimista neste caso. Podería dicir un 1 de Antonio, pero vou dicir un 2. Un 2, victoria do Celta nos últimos minutos para que pois continue a ser así para os canarios. E os goles, pois vou dicir de Tasos Dubicas, que penso que vai xogar, pois tamén de Billiot Swedberg, porque é un xogador que, bueno, pois penso que ten gol, aínda que, bueno, pois non estea a ter nese sentido polo momento a tempada que podería ter, non? Pero, bueno, ten que comezar a marcar nalgún Inter. Segue a doerme que se rebaixe a Coudet, a verdade. Segue a doerme bastante. Porque... Pero dis polo chat ou... Sí, bueno, sí. Hai algúns comentarios que leo por aí, porque, sinceramente, a primeira tempada foi maravillosa e a segunda
foi magnífica, vivimos tranquilamente. Bueno, na terceira non lle deron nada, tivo que facer unha, sempre digo o mesmo, pero é verdad, tivo que facer unha pretampada co que había. Fixeron unha vergoñosa xira por Estados Unidos. Bueno, iso non iba ningún titular casi. Diso mellor non falar, mellor esquecer ese E logo pasado. saído o equipo, pero ele deixou 2 veces o Celta con tranquilidade, unha rozando Europa e a outra con tranquilidade. O sea que para min, gracias Víctor, para min Coudet é un adestrador que eu respeto moitísimo e creo que dos últimos que tuvo o Celta, sin contar a Giraldez, foi o mellor. Antonio, penso que sei que tes Desde Berizzo, porque eu son bericista, pero desde Berizzo sei que tes un apuntamento final, Antonio, que queres dicir para rematar o programa. O apuntamento de Teijeiro. O apuntamento de Teijeiro, pero antes diso, Susi, cruz para as celtas que perderon o seu primeiro partido da tempada fronte ao Friol por 1-0, pero bueno, siguen aí arriba e seguen a facer un moi bo comezo de tempada. A min ilusioname moito este proxecto do fútbol feminino no Real Club Celta de Vigo. Sí, o primeiro bache tamén había que perder algún partido en algún momento. Está claro que vai haber 4 ou 5 equipos na parte alta da táboa que van a estar loitando por ascender. Seguramente esperemos que as celtas estean entre eles. Celta con a zonada de que non van a ascender. No, eu non digo que vayan a ascender, sería tamén... E sería estupendo que ascendesen. Moito aspirar. Porque Ojalá. si suben 2, entón... Sí, sería magnífico. É difícil porque hai moitos equipos e só suben 2, efectivamente. Sí. É un playoff moi difícil e a primeira tempada na que se xoga nesta Claro, por eso digo. O que pase, benvido sexa, bueno, de cara á próxima tempada xa se verá, pero sí que esperemos que polo menos na parte alta da táboa claro, eso seguro que estemos loitando por eses últimos postos. O medo que me dá, Susi, ti que és un amante do fútbol femenino e que xogas o fútbol femenino, xogaches o fútbol femenino e que és unha gran defensora e iso está moi ben e a mí tamén me gusta porque cando eu daba clase me encantaba que as nenas xogasen o fútbol. Ou o balonmán. O balonmán, pero bueno, ahora do fútbol que parecía o balonmán, pero o fútbol era máis raro, non? Era máis raro. O balonmán había balonmán feminino, o fútbol daquela non había nada. E non había, non? O medo que me dá é que a xente moito aplaude a mellor moito e como as cousas non vayan saindo ben que se desanimen. E iso me daría moitísima rabia porque é un proxecto moi fermoso, moi bonito e moi necesario, sinceramente. Sí. Eso é o medo que me dá. Por iso a mí que dá sería... un poquinho de medo tamén que esta... a alegría inicial o que se está volcando a xente no inicio pola novidade que se empeza a perder como é tamén esperable que é un equipo novo que se acaba de formar, pero sí, que a mí dame un poquinho de medo que o apoio baixe se os resultados non acompañan. Nos seguiremos a ter un ollo posto no equipo das Celtas. A min gustaríame que Celta Media retransmitise algún partido máis a través de YouTube, como fixeron co primeiro, pero bueno, como de momento non o fain, pois eu sigo os resultados e o que se di por redes sociais, etcétera. Aquí hai unha cousa que alguén pregunta directamente a Antonio. En absoluto di, no sé si sería posible escuchar del propio Antonio si realmente está subido en el giralcóptero o no. Este en absoluto es un fenómeno. Porque había alguén por aí que dicía cando lle poñemos maquinaria aos entrenadores, chachoneta, etcétera, as cousas comezan mal. Pero bueno, él quere saber, Antonio, se estás no giralcóptero ou todavía. Eu creo que non sei se está en absoluto. Non sei se estaba en absoluto cando dicen. Eu creo profundamente en Giraldez, totalmente subido no giralcóptero. Estou subido totalmente porque hai cousas que me parecen moi interesantes, pero non estou de acordo en todas as decisións que toma desde o punto de vista de aliñacións. Non estou, hai cousas que non me gustan, pero teño dereito a que non me gusten. O que non quer dicir que eu estea no certo, eu estou errado, pero é a sensación que eu teño que non me gusta, porque a todos os adestradores aquí se lles deu pau. Pero a Giraldez parece que ninguén quede, non digo darlle pau, que non merece, por suposto, pero
parece que se faz algunha crítica que tampouco é crítica, son opinións de unha persoa que non sabe de fútbol pero que leva desde o ano 64 con un par de cortes sendo socio do Celta. Decir, hai cosas que non me gustan, que me provocan sensacións que non me gustan, eu non me deixo levar por de repente todo é maravilloso, porque o Celta pasou moitas e eu pasei moitas co Celta, entón imos con calma. Para mí foi un acerto. É un acerto que estea aí Giraldez. Estou no giralcóptero, de verdade que sí. Aí o dixo, clip. Estou no giralcóptero. Estou no giralcóptero. Dicía alguén no chat que estás no giralcóptero, pero con 4 paracaídas postos. Dicía alguén nos Mostovoy, comentarios. decía, subido, pero con 4 paracaídas, Antonio. Bueno, é dicir, que nada é perfecto, non? É dicir, vamos a ver, non é cuestión de paracaídas por tirarme fora diso, sino hai cousas que a mí me chocan e teño que dicirle, pero nada máis, é dicir, que teño que o que sinto eu, eu non me vou tirar, pero digo que algunhas cousas que fai creo que son excesivamente suicidas e que creo que faltan determinadas conexións que hai que facer no campo, non son os adestramentos, pero bueno, creo que o deixei antes ben claro, coñece mellor que a ninguén esta xente nova, creo que é un futuro esplendoroso, e creo que está cambiando os conceptos que vimos ata agora no Celta, pero iso non quere dicir que teña barra libre para que a mí me guste todo o que fai, non? Como seguro que se lee algún dos meus libros, algún non lle gusta. Ademais, Antonio, non é de Teis, pero é de Porriño, así que dalle pausa un de Porriño e xa verás. Non lle dou Paul. Eso que non quero, Manuel, que se entenda. Non, creo que queda claro que non é o caso, pero tamén Antonio Pérez di aí... Tampouco estou tan enamorado como Susi. Antonio subido na teijereta. Claro, hai alguén que está subido na teijereta tamén. Aí é posible. No tijeretas, no teijereta, que difícil de decir. Está teijereta, está moi ben. Collo esa palabra. Bueno, para rematar, porque xa estamos achegándonos a hora e media de emisión e tamén sei que o tempo vai pasando, que son xa as 9:30 en Vigo, aquí as 2:30 nos Estados Unidos. Antonio tiña un apuntamento de Teijeiro, así que imos eu creo que sí. Aí entra. Eu creo que hai que facer un apuntamento. A edición pasada falei anterior, porque a pasada non estiven, sí. Pasei, puxen valorei, que se pone en valor, me parece. Valorei... Non é valor, é unha traducción do francés que non ten sentido. Non me gusta nada. Valorei a actitude de Borja Iglesias, a súa humanidade, a súa defensa de moitos valores que teñen que estar presentes no fútbol, o que fixo co Serra do Athletic de Bilbao, pero antes adera tal. Ben, pois no apuntamento de hoxe quero unha vez máis chamar a atención da violencia verbal no fútbol. Dicir, como se pode consentir que un club como Atlético de Madrid teña ese fondo sur, o sea, frente atlético, me llaman frente, xa di moito frente de xuventude, estamos falando de fascismos, e se poida permitir que dean o espectáculo bochornoso que deron outro día. E como se pode rematar un partido e os xogadores van ali como cordeiriños a aplaudirlles despois do que fixeron. Iso vai contra a norma elemental da ética das persoas e da dignidade das persoas e da ética que ten que ver no fútbol. Da mesma maneira teño que dicir que non me gustou nada outro día os berros que se deron na bancada de animación. Non me gustaron absolutamente nada, como písale, e incluso, en fin, algunha outra cousa máis. Sonaba bilardista iso prácticamente. Non me gustou. Eu estou coa bancada de animación, pero de verdade, a Teijereta está moi ben. É así como se vai chamar isto. Vai chamar. Como non me gustou os xereiros que se meteron con xereiros do Valladolid que iban tranquilamente fora do campo e provocaronlles unha serie de malos momentos, etcétera. Hai que acabar con isto.
E acabar con isto non o vai acabar o fútbol, vai acabar a educación. E o que hai que facer é poñer máis diñeiro na educación, que a xente da educación se vexa compensada e que realmente a educación teña o valor que ten dentro da sociedade. E cando se está desfacendo o ensino público, cando para a educación e para a cultura hai menos diñeiro, estamos facendo un flaco favor á sociedade na que estamos. Por conseguinte, non é unha cuestión de violencia no fútbol, é unha violencia estrutural que hai na sociedade, que no fútbol ten moitos máis motivos, moitas razóns, moitas máis posibilidades de que se exprese, pero que noutros campos tamén hai. Así que eso é o que quería eu dicir, e hai que poñer o acento niso, porque o fútbol é un xogo, é unha paixón, pero tamén é un xogo, e a ética. E sigo dicindo que hai que emocionarse cando hai actos fermosos, como cando remata un partido e se abrazan os xogadores, e cando realmente hai cousas fermosas. Así que a teijereta, como moi ben, soy teijeireta, neste caso, vai por aí, e sempre que vexa algo que creo que pode elevar o nivel da sensibilidade das persoas que teña que ver co fútbol, aínda que non sexa necesariamente do fútbol só, penso dicilo. E ademais iso, xogadores que provocan. Efectivamente, Tino. Porque hai moitas maneiras de celebrar un gol. E non necesariamente encarándose para... Hai moitas maneiras de celebrar un gol. E hai demasiadas celebracións que non me gusta absolutamente nada. Totalmente de acordo que hai que sancionar a xogadores, a staff técnico que provoquen as hinchadas, pero el forma parte de iso, porque tamén foi aplaudir aos de, se non me equivoco, tamén... Noutros partidos, sí, noutros partidos. E el provoca tamén. E el provoca moito, ademais. O que pasa é que a min pareceme algo que non ten ningún sentido que haxa xogadores e que haxa, neste caso, un partido importante como Atlético de Madrid fronte ao Real Madrid e que haxa unhas imaxes que dan a volta ao mundo de xogadores de Simeone que están a negociar con radicais, que están nas bancadas. Si negocian nese momento, sí, pero nese sentido, para que paren, pero que quere decir despois aplaudirlos. Pero que quere dicir iso? Que quere dicir iso? Quere dicir que as cousas están mal xa dende o comezo. Claro. Porque se ten que ir un xogador que o que ten que facer é xogar o fútbol e dar o espectáculo, o que está a ocorrer é que os xogadores vense obrigados a participar nestas situacións falando con uns tipos totalmente deleznables que están a lanzar cousas, que están a gritar cuestións racistas, barbaridades, e están a negociar con eles para que se pueda continuar o partido. Iso para min é algo absolutamente lamentable. Eso digo que eso é o erro estrutural que hai, justamente da violencia, que non hai forma de erradicala desde determinados puntos de vista. Chegamos a eso que é vergoñoso, é indigno, ademais. E teño que dicir que os peores momentos que pasei no fútbol foron cando eu escoitaba desde a bancada puta Coruña, puta Riazor, puta Madrid, puta España. E iso que eu non son precisamente un españolista. Pero iso todo está fora de lugar. É unha falta de educación e de sentido común, de ética e de dignidade verdadeiramente horrorosas. Sí. Estou totalmente de acordo con absolutamente todo o que dixestes. Eu engadiría que tamén hai que pedir responsabilidade á propia competición, á Liga. Eu creo que debería haber sancións e castigos moito máis graves e importantes para todos aqueles equipos e afeccións que non que sexan agresivos, que non respeten as regras do xogo. Está moi ben que no partido do domingo fagas un pequeno acto inicio do partido cuns nenos, levando unhas camisetas para evitar o bullying. Para que? Para que se despois sae gratis que toda a bancada de animación do Metropolitano faga a barbaridade, a vergoña que fixeron a fin de semana pasada. É que vergoñoso, como dicía Antonio. Así que hai que pedir responsabilidades a todos, non solamente a xogadores, afeccionados, pero a propia Liga
debería responsabilizarse e aplicar as accións correspondentes, pechar os estadios que sexa necesario pechar e sancionar aqueles equipos os que teña que sancionar. Eu teño que dicirlle en absoluto que non é a política que ensucia o fútbol. Son a xente maleducada, a xente maleducada, sin criterios, violentos en si mesmos, que lo mismo fan nunha discoteca que nun campo de fútbol. É dicir, non creo que sexa política a que manche o fútbol. É dicir, efectivamente, o color político de cada un, eso para quen queda. Pero, agora, como estamos falando de fútbol, o que non se pode consentir iso é que, e logo, sin esquecer os xornalistas, xornalistas dos grandes periódicos de por aí, teñen moita culpa en todo isto. Sacan ás veces noticias que o que fan é enervar os ánimos dos aficionados, segundo de quen sexa tal. Son moi hipócritas, e despois levan as mans á cabeza. Cuidado con iso, cuidado con iso. Tamén di aquí... Perdón, Antón. No, digo que di aquí Rubén Lomba que hai que prohibir entonces tamén al Dibu bailar cando para un penalti en campo rival, eso es provocación, pero penso que hai unha diferencia entre celebrar un gol bailando ou abrazando os teus compañeiros e dirixirse directamente a bancada e facer xestos e dicir cousas e mandar calar e cousas facer así, como a min non moitos. me gustan absolutamente nada. Susi, que ias dicir? Non, apuntando unha cousa sobre algo que dicía Antonio, eses cánticos que se escoitaron, que a mí tampouco me gustaron nada na bancada de animación de Balaídos. Písale, tamén no partido contra o Atlético, tamén se escoitaron pareceme lamentable. Aí foi onde dixeron puta España e puta Madrid. Sí, tamén, pero o písale tamén se dixo, pareceme lamentable, pero tamén teño que dicir que no último ano que estiven indo a marcador, prácticamente quitando en algún partido que estiven en Río, estiven en marcador en todos os partidos, sí que eu vin un cambio, sobre todo cando vexo que xente ao meu redor, cando hai algún lampantín destes que empeza a berrar cousas sen sentido, a xente empeza a ser un poquinho máis consciente dase a volta, manda calar, sí que gústame ver que hai unha reacción por parte que ao final a maioría somos moito máis tranquilos e cordiais e sabémonos comportar mellor que esa minoría que mancha o fútbol ao final creo que sí que hai que sinalar a todos eses que ás veces por non incomodar, por non montar, por claro, non aí está o problema. Calamos, non dicimos nada e empezo a ver que a xente empeza de boas maneiras e con educación. Oxalá, porque a mí hai uns anos pasoume que estaba vendo un partido Celta-Barcelona e había un xogador negro do Barça que ahora non me acordo e un muchacho que parecía incluso un universitario moi ben vestido, tal, non te creas que era un teo, bueno, que sexa universitario tampouco indica ninguna cousa. Pero digo para a xente que sei o que dis. Digo a propósito que a xente que sí, no, xa sei. Resulta que hubo unha xogada aí de un choque entre un xogador do Celta e un xogador do Barcelona e el tipo se levantou e dijo, negro de mierda. Ninguén fixo nada, dei a volta e puxe no verde. El tipo puxoseme chulo. E non hubo ninguén que me botase unha man. Dende ese día fun o inimigo deses 3 ou 4 persoas que estaban aí. Nos partidos subseguintes miran para mí, ríanse. Foi moi lamentable. Pero eu non permito que ninguén ao meu lado insulte de maneira homófoba, racista, o que sexa, a un xogador do outro equipo. Evidentemente non o vou permitir e sempre me meterei en líos, pero por aí non paso, porque se pasamos estamos cedendo e se cedemos gañan eles. Exacto, un aplauso. E Antonio, iso que comentas é algo que Ángel Andrés Jiménez, coñecido como o árbitro da paz, a quen eu tive a oportunidade de entrevistar na miña canle nunha ocasión, fala exactamente diso e imos rematar o programa lendo o que en Twitter ou escribiu Ángel Andrés Jiménez sobre este tema. E di, en mis primeros años de arbitraje iba a ver a compañeros arbitrar.
Cuando el público criticaba sin base reglamentaria, yo apoyaba al árbitro diciendo en voz alta, con respeto, por qué había acertado. Si lo insultaban, yo lo animaba sin meterme con nadie. Era fútbol base. ¿Qué hizo el club? ¿Pidió a esos padres de niños que se comportaran adecuadamente? No. Lo que hizo la directiva fue pedirme a mí que no fuera más como espectador. Obviamente hice lo que me dio la gana y seguí actuando así el tiempo que consideré oportuno. Es el mundo al revés. Cuando falta valentía para enfrentarse al mal, intentas apartar al que lo hace bien y así crees que te estás quitando el problema. Y ya está. Es una pena. Sin palabras. Sí. E con isto, nada que engadir. penso que podemos rematar unha conversa moi interesante. Grazas a todos e a todas por estar aí ao outro lado da liña cibernética. Deixade, por favor, comentarios pola parte de baixo deste programa. Deixade tamén as vosas valoracións. Deixade tamén a porra para o partido. Qué interesantes cosas se están poniendo aquí, ¿eh? Qué interesantes cosas estaba están leyendo poniendo. lo que Sí, Rubén Lomba fala desa situación. No, e antes tamén, o anterior tamén, moi ben, moi tamén, ben. Celtoia, bueno, hai moitísimas situacións das que poderíamos falar e penso que é importante falar destes temas porque o fútbol, a final, o reflicte moitas cuestións sociais, tamén políticas e de todo tipo. Penso que o Barceleste ten que falar desas cousas tamén. Tamén, de todos os xeitos, deixade as vosas valoracións dos mellores xogadores, deixade a vosa porra para o partido nas Palmas. E, Susi, grazas por pasarte pois esta horiña que estiveches aquí falando connosco no Barceleste en directo. Grazas a vos, un placer estar outro ratiño aquí con todos vos, coa xente do chat que dalle un montón de vida a isto e moitas veces comentan cousas das que non pensáramos. Bueno, un placer como sempre estar con vos. Antonio, xa te botamos de menos, botamos en falta no último bar, así que encantada de verte outra vez. Estaba nun acto literario, non puiden vir. Xa me contaron. Acto literario que, por certo, podedes escoitar na canle de Antonio García Teijeiro. Buscades Antonio García Teijeiro en YouTube e aí está a súa canle con algúns dos actos literarios nos que participa, algúns con audio e outros con vídeo e recitados, cancións con Paco Ibáñez, de moitos outros tipos de cuestións. Antonio, moitas grazas, como sempre, por pasarte polo bar a estas horas da noite. Nada, é un placer. A Antón lévalo de maravilla. Todos os que participamos, creo que somos xente sensata, educada, respetuosa, cada un con súas ideas futbolísticas, e fin de contas de que vale, porque ao final o fútbol é unha cousa, mañá é outra, e o que dis hoxe xa mañá non vale. Pero, sobre todo, o que máis me gusta é este ambiente humano que ten o bar, gracias un pouco a todos, non? Gracias un pouco a todos e, sobre todo, a idea de Antón de que isto non sexa, e además que para mí eu tomo eso moi en serio, de que isto non sexa un chiringuito, non? Que me dá asco. E logo falan os periodistas de violencia e tal e cual. O que digo é que o humano é moi importante, que somos seres humanos que pensamos, reflexionamos, que queremos, que sufrimos, pero que respetamos. Así que, de verdade que un placer ter a Susi aquí, é unha maravilla, e é un encanto de persoa, e, bueno, que estou moi feliz, a verdade, que estou moi feliz deste bar, ademais, especialmente. Pois rematamos con esas verbas de Antonio, de Susi, e agora hai que pegar ese berro celeste para axudar a ese Celta que viaxa cara ás Illas Canarias e tamén as celtas que ten partido esta fin de semana. Preparados? Sí, pero quen deixa o balón agora son eu hoxe, Antón. Vale, perfecto. Pois entón, ti deixas o balón, ti centras aí estilo... Centro, a ver si... Pero estilo quen? Que tipo de centro vas dar? Que tipo de centro? A quen te podes comparar co centro? Co centro? Sí, que xogador dirías que podes centrar para que non rematemos? Centro. Buf, a min do Celta. Sí, do Celta, ou calquera xogador que ti desexes. Para mí me gustaba... Mellor do Celta, non? Mellor do Celta. Bueno, pois, é que é moi difícil agora, é difícil. Me colleches así nun... Pero, por exemplo, digamos que os avances que teña o Cuervo, o Cuervo, Gustavito López. Gustavito López polo extremo, que centraba de maravilla e sempre había alguén que rematase. Maravilla.
Gustavo López, un centro de Gustavo López. O meu xogador favorito de Lucas todos os Olaza, tempos. din por aí. Maravilloso xogador, que bo xogador. Bueno, pois nada, aí vamos. Coma sempre, o de sempre. ¡Ala! Celta! ¡Celta! Bravo.